para los sectores navales, los sectores navales públicos y los sectores navales privados, de un sector que está soportando a crisis. Pido silencio, por favor. Perdón, señora Martínez, espero un momento. Por favor, pido silencio, porque si no, no se puede escuchar la intervención de la señora diputada. Gracias, presidenta. O sector da construcción e da reparación naval de Galiza registrou en decembro de 2013 as peores cifras de emprego dende 2005. Só 5.539 afiliados en alta laboral, segundo a SIME. A industria naval continua sendo unha actividade importante na que ten perdido peso. Según se desprende das cifras de comercio exterior, que indica que este sector pasou de representar o 11% das exportacións metalúrxicas en 2011 ou 3% no 2013, onde falábamos de exportacións e internacionalización. Navantia necesita o apoio das administracións públicas para potenciar a industria offshore, para conseguir ese posible quinto gaseiro de gas natural ou para construir o dique de reparacións ou a sexta fragata. O propio Asime di que todo naval está pendente da esperanza e das promesas do Partido Popular. Prevé que para este ano en Galiza se alcancen os 8.000 empregos no sector naval, fronte aos 7.000 que chegou a ter. Estas cifras as consiga Asime de sumar 2.200 empregos de Navantia actuais, 400 actuais na industria auxiliar de Ferrol, 3.800 nas rías de Vigo Pontevedra e 1.400 que se supón que se van a crear con os posibles contratos, é dicir, a conta da leiteira. Ferrolterra, o pasado 30 de marzo, saía outra vez a manifestarse en defensa dos seus esteleiros, igual que no ano 72, reclamaba carga de traballo, un sector no que depende o futuro de toda a comarca. Nesta manifestación non faltaban os representantes do Partido Popular. O periodista que leeu o manifesto, Germán Castro, decía que na súa vida de periodista se mal mirou unha situación tan dramática como a que hoxe se vive en Ferrolterra. A comarca de Ferrol non pode prescindir no naval, cun desemprego superior ao 32%, con perda de poboación e con un barrio bello, cuxo abandono representa o símbolo da decadencia de Ferrol. Frente ás 27.000 persoas con traballo, cambia no 2009, hoxe tan só traballan das 7.000 persoas. O 19 de febreiro, en Madrid, o ministro Cristóbal Montoro anunciaba que Navantia construirá un novo barco para o goberno, pero non indicaba de que esteleiro se iba a construir, dicindo que dependía de todas esas promesas ou posibles contratos que están aínda por vir e que dan por certos. Na sesión do control, o señor Montoro tamén decía que o dique de, a construcción do dique de Ferrol está en fase de consulta, leva en consulta unha eternidade. Aquí o que está claro é que non hai vontade de construir ese dique flotante que debería de estar xa construíndose para que en 2015, cando remate o veto, se poda empezar a traballar. A que están esperando para darlle saída a construción de ese dique en Ferrol? Pero si con alguén se está cebando esta crise en Ferrol é coas compañías auxiliares. A falta de traballo de Navantia provocou o despedimento de 3.800 operarios das empresas auxiliares en só un ano. E a perda de máis 5.000 empregos en total en toda a comarca. O flotel de PEMES solamente ocupará 300 persoas cando se empeza a construir, porque hoxe o presidente non estaba enterado de que en Ferrol ainda non se corta chapa que se entere, ahora libre para suño. É unha carga de traballo insuficiente para 2.300 persoas con el recorte ao cargo de persoal de Navantia. Pero ademais o esteleiro de FENE estará parado durante todo o ano esperando o levantamento do veto 2015 e cando chegue este levantamento do veto seguirá parado porque o dique flotante estará sin construir. Responsabilidade da Xunta de Galiza e do Goberno de Madrid. O dique flotante xeraría medio millar de empregos ao ano no mercado das reparacións navais e se recuperaría o investimento nuns 25 anos. Na construcción do dique emprearía xa máis dun millar de traballadores.
Os anuncios do goberno da posibilidade dun buque militar do Gaseiro non son máis que propaganda como a que utilizou a construcción de quimiqueiros, remolcadores ou gaseiros que nunca chegaron a construirse. Pero tamén esta crisi fai media na comarca de Vigo. A crisi do naval ten levado 10.000 postos de traballo por diante na comarca de Vigo. Extinción de decenas de industrias auxiliares, deixando un regueiro de despedimentos. Só 4 hosteleiros mantiveron carga de traballo de forma ininterrumpida: Metalsil, Armón, Freire e Cardama. O reparto da carga de traballo para a construcción dos floteis está desatando unha guerra de prezo na industria auxiliar. Estánse a montar pequenas empresas a que contrata traballadores por salarios de miseria, mentras auxiliares de toda a vida ven como a pouca carga de traballo a están a levar estas empresas piratas, condenadas a seguir o camiño das xa desaparecidas, como Gonsusa, Auxinaval, Carenaga ou Islas en Vigo, ou Elecnaval, Tae ou Cachaza en Ferrol. A falta de carga de traballo propicia a usura dos máis desvergonzados, mentras a Xunta parece que tras a actuación inmobiliaria de Pemex decidiu esquecer o naval galego, que segue sin carga de traballo, e esquecer os traballadores do naval que se ateñen consumidas as súas prestacións por desemprego, e esquecer tamén a fame que se apodera da comarca de Ferrol. O sector naval da comarca de Vigo pasou de ter 13.500 empregos directos en 2008 a 2.700 actuais, é dicir, unha perda de 10.800 postos de traballo. Un 80% dos traballadores do naval están en desemprego. Esta cifra se eleva a 27.000 empregos se se ten en conta os postos de traballo indirectos. Mestarsis, Vulcano, Armón teñen traballo para este ano, nada máis, despois se acaba. Que hai das promesas de Pemex de adxudicar a Galiza 12 dos 25 barcos da súa flota menor que renovará a corto ou medio plazo? O sector dispón dun novo Taslix bendecido pola Comunidade Económica Europea e pola Comisión Europea e co que se apecharon dúas operacións no País Vasco. Por que Galiza non é capaz de pechar contratos? Según PIMAC, na actualidade hai máis de 10 contratos pendentes de inversores, dos que 3 se que construirían en asteleiros galegos. Os contratos de Pemex son tan só un parche para ría, xa que non van ocupar nin o 20% do sector. Seguen sin resolverse algúns problemas endémicos do naval vigués. Necesidade de aumentar a independencia tecnolóxica, formación específica, a inestabilidade laboral, a falta dunha estrutura de colaboración entre as empresas como ocurre na automoción, a acreditación naval. O naval morre, a industria pioneira morre, unha industria na que éramos líderes en exportacións, líderes en tecnoloxía, ou a Xunta de Galicia, o Goberno de Madrid, permite que vaya morrendo. Non hai solución, vostedes solo pensan en cifras de beneficio empresarial, pero inda non vos escoitei ni unha sola vez facer referencia a que eses beneficios empresariais empecen a repercutir na clase traballadora galega. Ferrol hoxe agoniza, agoniza como no 72, e o goberno o único que sabe facer é responder como no 72, coa policía represora cargando sobre os traballadores. Non se ría, señor conselleiro, non se ría, porque é triste que en plena democracia o único que sepa facer un goberno para dar resposta a necesidade non é demagoxia, non é demagoxia, non é demagoxia o paro que hai no sector naval, non é demagoxia o 32% do paro de Ferrol, non é demagoxia os 2.800 traballadores de Vigo do sector naval que están en paro, nin os 27.000 que están en paro como consecuencia da destrucción de emprego en nosos sectores. Eso non é demagoxia. Demagoxia a fan vostedes cando miran para outro lado, falan de beneficios empresariais, falan de deslocalización, chamándolle internacionalización, e cando non obrigan as empresas a repercutir parte dos seus beneficios na mellora das condicións de vida da clase traballadora e na creación de emprego. Non se preocupen tanto de crear emprego noutros países por empresas galegas, non se preocupen tanto dos beneficios empresariais, non se preocupen tanto de Unión Fenosa, preocupense máis da sociedade, preocupense máis das persoas as que vostedes coas súas políticas condenan a miseria un día tras outro. Nada máis.